A sorte esquivou a comarca do Barbanza neste sorteo de Nadal. Deixou algún que outro petisco en forma de pedrea ou terminación, como a do Gordo que andou preto en Ribeira. A administración número 1 da localidade vendeu íntegramente os 74.932, coas mesmas cifras que o Gordo, pero unha invertida, o que evitou unha chuvia de millóns na capital barbanzá. Por hora non, xa sabemos dun número da terminación do Gordo, que é un número completo que xa ten casi 250.000 euros. É un número que prácticamente ten o segunda e a terceira cifra intercambiada. Estuvo aí, pero non quixo. Aínda así, o responsable desta administración foi optimista, non só polo premio que deixa esta terminación, senón tamén polas boas vendas deste ano. Sí, mellor que outros anos. Calculo que sobre un 8% máis co ano anterior. Porque a última semana baixou un pouquiño, pensaba vender máis e baixou un pouco, senón chegaría ao 10% tranquilamente. Pero o verán foi moi bo, houve moita afluencia de turistas e notouse a venda de lotería de Navidad. Os barbanzáns teñen aínda unha oportunidade para o sorteo de Reis, que adoita ser máis xeneroso coa comarca. O pasado ano esta mesma administración repartiu un terceiro premio do neno. Sí, para Reis o ano pasado daremos un terceiro premio, esperemos dar algo máis este ano.